Os seus 11 anos de vida ninguén dubida de que o Galego Te Rock é unha cita que a música en galego non se pode perder. O festival volve este 2023 os días 5 e 6 de maio. Temos novas bandas, novos estilos tamén. Podemos dicir que está vivindo a música galega un proceso de rexeneración, un proceso tamén de visualización onde cada vez máis xente se achega a ela nestes últimos anos. Comezou coa música infantil, mas cada vez se estende a outros estilos musicais. O cartel mestura nomes relevantes con futuras promesas do panorama musical e cunha ampla diversidade de xéneros. Iso sí, todas as propostas utilizan a lingua galega como base. Unha aposta firme por programar música en galego de calidade, feita desde Galiza e feita, por suposto, en galego. Seguir a poñer en valor o noso idioma e axudar a que as bandas sigan a rular polo resto das salas, sigan a entrar dentro do circuito. Aínda que o venres as actuacións de Moucho e de Rapans e de Garlic Dust servirán para abrir boca, o sábado a xornada terá unha programación intensa en diferentes espazos da cidade. Incluso instalarase un escenario máis infantil e xuvenil nos xardíns de Marescot. Temos diferentes escenarios e un deles é o escenario infantil que vai estar situado nos xardíns do Doutor Marescot, dicir, nos xardíns que están diante de Belas Artes, por onde pasarán diversas bandas enfocadas a públicos máis xuvenil e infantil. Por estes espazos pasarán grupos como Catuxa Salón, Mama Cabra, Lucía Aldao, o Proxecto de Xeración Sónica ou Fillas de Casandra, entre outras. Creo que este é un avance da música galega bastante grande, con bandas novas, como Fillas de Casandra, que é a gran sensación deste ano aquí en Galiza dunha banda de rapazas que con 2 temas estaba todo o mundo xa chamándoas para estar en todos os escenarios. De feito, vai estar en todos os festivais. Unha demostración da potencia da música en galego.